Xa están abertas as inscricións para o circuito BTT Concello de Rianxo, que se disputará o 4 de febreiro. Sairá ás 9 da mañá dende o porto da localidade e haberá 3 distancias, así como unha andaina de 22 km. Dicir que temos 3 rutas, a de 30, que máis ben é para principiantes, depois temos unha de 50, que xa a xente ten que estar un pouco máis acostumbrada a andar en bicicleta, e por último temos a de 70, que pasa un pouquinho do 70, pero se a paciente que xa se dedica máis a eso, se ten que entrenar, pois se ten que estar moi ben físicamente. E a vez temos unha andaina de 22 km, creo que son, que é para ir a esa vai quen quere. Non é nin dura, nin nada, é unha andaina. Dende o Concello apostaron este ano por balizar a ruta con cinta, prescindindo da pintura para facilitar a súa retirada unha vez finalizada a proba. A ruta da PTT e a andaina está este ano, en vez de estar balizado con pintura, este ano que se fixo balizouse con cinta. E así evitamos tamén un pouquiño, ainda que a pintura que se usaba sempre era con base de auga, decidimos eliminar o que é a pintura e balízase con cinta, que ao mesmo tempo nos é máis fácil a hora de recoller e de volver ao circuito ao seu estado orixinal. Os interesados en participar poden inscribirse na páxina web de M Sports. Dende a organización agardan alcanzar os 600 corredores das anteriores edicións.